Necesitábamos poder celebrar unha xunta directiva como a que estamos celebrando e vivindo neste momento para facer historia, porque estamos escribindo unha historia que se verá coa intensidade nos próximos anos do que foi o Partido Popular de Galicia, pero sobre todo a historia de Galicia. Necesitábamos que Alfonso Rueda gañase con maioría absoluta, a primeira vez que se presentaba, sabendo que é moi difícil gañar a primeira vez e facelo con esta tensión na que vivimos durante a campaña electoral que era unha campaña electoral singular porque efectivamente a campaña electoral do ano 20 recordades que no último mítin o señor Sánchez se estropeou o Falco non tía ningún interés nesta campaña porque nunca tuvo interés por Galicia pero nesta campaña había un interés adicional ademais de Galicia ademais Rueda, había outro que había que intentar derrotar e por lo tanto o Falco nunca lle fallaba o Falco viña, o Falco viña un día e volvía o día seguinte, en fin, unha broma. Por tanto, queridos amigos, agora podo decir e digo que todo o proceso anterior rematou e que Alfonso Rueda non é un varón con V, é un varón con B. E eu me alegro moito nesta terminoloxía que utiliza o Partido Popular que sexa un varón con todas as letras e con maioría absoluta. Por tanto, moito ollo con el, moito ollo con el, eu me sinto feliz de poder decir na xunta directiva do Partido Popular que Alfonso Rueda é un varón do Partido Popular en España.